Francisco Jorquera, moi bons días. Hola, bons días. Voceiro do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento Galego. Estamos celebrando o debate do Estado deste país que é Galicia. E cal é o Estado deste país? Pois creo que é un Estado que non ten nada a ver coa visión que aportou onte o señor Núñez Feijóo. Como dixen nun guiño irónico, eu gostaría de vivir no mesmo país que no que é o señor Feijóo, porque creo que describiu unha situación da realidade do país que, por desgraza, non se corresponde coa realidade. Vivimos momentos onde hai moitísima xente que está ao borde dunha situación de pobreza, de exclusión social. Vivimos unha etapa onde en Galiza estamos asistindo a unha destrucción acelerada da nosa base económica, e frente a esa realidade, para a desgraza de todos, pois o señor Feijóo insiste en pretender convencernos que Galiza vai ben, que Galiza fixo os deberes mellor que ninguén e que Galiza está xa entrando na fase da recuperación. Como é posible que dous representantes públicos, como vostede e como presidente da Xunta, teñan unha visión tan diametralmente distinta do que está acontecendo? Pois posiblemente porque representemos intereses distintos e en virtude desa diferencia de intereses que representamos, teñamos visións distintas da realidade. Que intereses representan vostedes e que intereses representan eles? Outro día houve un dato que leí na prensa que me chamou moito a atención, como nos últimos anos se incrementou de xeito moi notável o número de millonarios, mentres a maioría da sociedade está empobrecéndose. Entón está claro que con esta crise hai algúns que lles vai moi ben, que lles vai mellor incluso de como estaban antes. Por desgraza, para a imensa maioría, a situación é enormemente preocupante. Pero entón, os intereses que defendería o señor Feijóo e o seu goberno serían os deses millonarios, deduzo da súa reflexión? Bueno, eu creo que é moi evidente como a dereita en Galiza e no Estado está aproveitando esta crise económica para impoñer o seu modelo social, para avanzar cara a unha sociedade dual, cunha minoría moi enriquecida a costa de empobrecer a maioría da sociedade. Creo que é moi evidente como se está aproveitando esta crise para desmontar políticas sociais, servizos públicos que foron o froito de unha conquista que levou décadas a cadar, e creo que en Galicia é moi evidente como o señor Feijóo actúa única e exclusivamente en función dos intereses do Partido Popular Central, o ditado do goberno central, e está facendo deixación da súa principal responsabilidade, que é exercer como presidente deste país, defender os intereses de Galiza, non condenar a Galiza a situacións de total irrelevancia política que ao final conducen ao que está pasando, a irrelevancia económica e social do noso país. Sí, sin embargo, el mantén a tese de que eles non están facendo seguidismo exactamente das políticas que está marcando o goberno central, Mariano Rajoy, en asuntos concretos e importantes, por exemplo, a educación. É certo que hai uns días en VIAV estivo o rector da Universidade de Vigo, que, por certo, tivo un alto cargo no goberno bipartito por parte do Bloque Nacionalista Galego, e decía que, efectivamente, no tema da educación, por exemplo, a Xunta de Galicia non está facendo exactamente seguidismo das políticas do goberno central. Que ten que decir? Eu remítome ao debate de onte. Poño un exemplo, como podería poñer moitos. Sistema de financiación. Estáse reabrindo ese debate en todo o Estado. As distintas comunidades autónomas están concretando as súas propostas, a súa posición a respeito dese debate. Eu, en representación do Bloque Nacionalista Galego, onte formulei as propostas do BNG, propostas que, como todas, son discutibles, pero emplacei o señor Feijóo a que concretase a súa. E o único que fixo foi criticar as propostas de outras comunidades autónomas, pero non verbalizou cal a súa proposta nunha cuestión que para Galiza é clave, porque cando falamos do modelo de financiación da comunidade autónoma, estamos a falar dos recursos que imos ter para atender os nosos servizos públicos, para atender as nosas políticas sociais, para financiar a nosa economía productiva, e simplemente no debate inhibiuse de decir o que pensaba ao respecto. Pero temos outro exemplo na situación do noso sector financiero. Cal é a posición de Feijóo a respecto dunha cuestión que para Galiza é clave? Porque para Galiza é clave ter ferramentas que canalicen o aforro dos galegos e galegas cara ao propio país e que contribúan a crear riqueza e emprego neste país. Pois o señor Feijóo simplemente está esperando o que outros decidan. Creo que é unha evidencia de como está facendo unha deixación das súas responsabilidades como presidente de Galicia. Falou vostede de que o actual modelo político está esgotado. Cal é a alternativa? Bueno, o Bloque Nacionalista Galego considera que hai que ir ca unha auténtica ruptura democrática, pero unha ruptura democrática co seu centro de gravedade en Galiza, unha ruptura democrática que no noso país
se concreten que Galiza teña ampla capacidade de decisión sobre os seus propios asuntos. Polo tanto, que a soberanía, a capacidade de decidir sobre aspectos fundamentais para o benestar dos galegos e das galegas, a exerza o pobo galego, e que en exercicio desa soberanía o pobo galego poida, en condicións de igualdade, definir os términos de cooperación con outros povos. Ese é o plantexamento do bloque nacionalista galego. Autodeterminación? Por suposto, pero a autodeterminación non entendida única e exclusivamente como un dereito democrático formal en virtude do cal un pobo se autodetermina unha vez e para sempre. Se me permite un inciso, lembrome dun presidente de Estados Unidos que decía que estaba a favor da autodeterminación de Puerto Rico, pero ao mesmo tempo decía que se había un referéndum de autodeterminación ia defender a capa e espada que Puerto Rico se convertise nun estado máis de Estados Unidos. Por lo tanto, ese presidente era autodeterminista e imperialista un tempo, se me permite. Nos entendemos a autodeterminación como un proceso a través do cal un pobo adquira conciencia da necesidade de autogobernarse políticamente e vaya dando pasos cara a ter os instrumentos que lle permitan, de xeito permanente, ter a capacidade de decisión sobre os seus propios asuntos. Un proceso, polo tanto, que ten que desembocar en que sexa recoñecido ese pobo como suxeito de soberanía no seu propio país. E iso é perfectamente compatible con establecer fórmulas de cooperación cos outros povos que acontece, que para que sexa congruente ca defensa deste principio, esa relación ten que ser nun plano de igualdade, nun plano de interese e de respeto mutuo, respetando sempre a capacidade de decisión de cada pobo sobre os seus propios asuntos. Recibiron unha advertencia do presidente da Xunta onte, dixo que esas posicións a favor da autodeterminación representarían un 5% dos galegos e que estaban correndo vostedes o risco de convertirse nunha forza extraparlamentaria. Que lle parecen as advertencias do presidente da Xunta? Pois non creo que as recomendacións que fai o presidente da Xunta as faga pensando no ben do BNG, porque un señor que defende uns intereses políticos, unhas posicións que están nas antípodas do BNG. Por lo tanto, se o presidente da Xunta fai esa recomendación, eu saco a conclusión de que o Bloque Nacionalista Galego ten que profundizar nesa liña. Pero, ademais, nos concebimos a política como servir aos cidadáns, non valoramos as nosas propostas políticas en virtude do impacto electoral momentáneo que poidan ter nese momento, senón se son necesarias, por moito que sexan propostas a longo prazo, se é necesario avanzar nesa dirección para que realmente os cidadáns teñan ferramentas para poder resolver os seus problemas, para poder atender os seus intereses. E eu estou convencido que moitos galegos, que moitas galegas comprenden que moitos dos problemas de Galiza derivan a que a decisión se adopta en ámbitos que non emanan da vontade dos galegos e das galegas e que non teñen en conta os nosos intereses. E eu creo que onte eu mesmo, ainda que me cause pudor citarme, na miña intervención puxen exemplos moi claros, moi elocuentes diso. Falamos dos galegos, desa xente que nos poda estar vendo e que non sei que pensa do que está acontecendo aquí estes días. Cree que a xente que os galegos están ao tanto, lle dan importancia que parece que ten un proceso como este, habería que modificar algo deste tipo de debates, o que se pon encima da mesa o que está acontecendo no país? Nos, unha das propostas de resolución que registramos hoxe, que mañá se van a someter a debate, o que contempla que é necesario reformar o regulamento desta Cámara, o regulamento deste Parlamento, para que o funcionamento do Parlamento sexa máis áxil, máis democrático, máis participativo. Hai moitas veces que a mecánica da vida parlamentar é enormemente lenta, enormemente burocrática, e fai que cuestións que afectan as necesidades e os intereses dos cidadáns tarden en ser debatidas ou non se podan debatir ca profundidade de vida para cumplir ca nosa función como representantes públicos, como representantes dos cidadáns, e, polo tanto, velar nesta Cámara porque realmente se defendan os seus dereitos e os seus intereses. 100 propostas de resolución, creo que foron as que registraron o Grupo Nacionalista, o Bloque Nacionalista Galego. Cal sería, a pesar de que o límite eran 50, un pequeno rifirrafe aí entre os grupos, non estaban de acordo vostedes con que se limitara o número de resolucións? Non, sobre todo porque é unha medida imposta polo Partido Popular, ainda que creo que outro grupo cometeu un erro. Alternativa Galega de Esquerdas. Sí, pero vamos a ver, desde o meu punto de vista cometeu un erro, pero desde logo eu non estou nesta Cámara para polemizar con a Alternativa Galega de Esquerdas ou BNG, o que quere ser unha oposición contundente, eficaz ao Partido Popular e ser unha alternativa real ás políticas que practica o Partido Popular. Pero que esta proposta hai que entendela
no marco dun comportamento sistemático do Partido Popular de limitar cada vez máis o que nesta Cámara se pode facer, o que nesta Cámara se pode discutir e de reducir o Parlamento á mínima expresión. Cando estamos falando de institución central da vida política galega, estamos falando da Cámara que representa os cidadáns. Por eso o Bloque Nacionalista Galego se opón a esa limitación, unha limitación que non existía. Eu recentemente tive unha reunión cunha central sindical que está defendendo 100 medidas para crear emprego en Galiza. Medidas todas elas creo que de enorme relevancia. Simplemente en materia de emprego esa central sindical defende 100 medidas, pero o Bloque Nacionalista Galego non pode trasladar a esta Cámara esas 100 medidas porque se impuxo un corsé que fai que eso se podan propor e debatir 50. Claro, estábamos comentando antes que das propostas presentadas no último debate do Estado da Autonomía, Seica, o Goberno de entón aceptou nada máis que 3 de toda esa batería que presentou o Goberno. Para que a xente pode chegar á conclusión de para que sirven finalmente a oposición e o goberno en institucións como esta, se ao final o diálogo é absolutamente imposible cando a xente probablemente este demandando que esa colaboración se concrete, non? Claro, pero creo que é un exemplo moi concreto de como as apelacións ao diálogo que fai o Partido Popular, que fixo onte reiteradamente o señor Feijóo, simplemente non son creíbles, porque cando se apela continuamente ao diálogo, pero logo hai unha actitude de usar a maioría absoluta como unha maioría de bloqueo, como un rodillo, non escoitando, non atendendo a ningunha proposta da oposición, pois ese diálogo realmente o que agocha é ofrecer un pacto de silencio. Tes que comulgar cas súas políticas, se non comulgas cas súas políticas estás condenado a exclusión. Bueno, creo que, por tanto, o Partido Popular teria que reflexionar a respeito dese xeito de interpretar a maioría absoluta e de usar a maioría absoluta. Desas 100 propostas, cal é a medida estrela que propón o Bloque Nacionalista Galego? Bueno, creo que hai propostas moi serias, moi importantes para o noso país, e moitas delas as desgranei onte na miña intervención inicial. A necesidade de paralizar a venda de Nova Galicia Banco e de transformala nun banco público galego, a necesidade de apostar por un novo modelo de financiación para o noso país que faga, por exemplo, que as empresas que teñen sede en Galiza ou operen en Galiza tributen polo imposto de sociedades en Galiza. Eso representaría para Galiza 1.000 millóns de euros máis ao ano, o feito de que as empresas que operen no noso país paguen un imposto de sociedades en Galiza, 1.000 millóns de euros que se podían destinar a reforzar os servizos públicos, as políticas sociais, a políticas de fomento de economía productiva, de creación de emprego. Temos propostas en materia fiscal, creo que moi serias, para distribuir dun xeito moito máis xusto, máis equitativo a carga fiscal, exixindo un maior esforzo fiscal a que máis ten, as rendas altas, as grandes empresas, e temos multitude de propostas que afectan os servizos públicos, o ensino, a sanidade, que ten como función blindar eses servizos frente á política de recortes e de privatización encuberta deses servizos que está practicando o goberno Feijóo. Unha frase súa, as bandeiras non dan de comer, pero se non tes unha, comente. Cree que Feijóo non ten bandeira? Creo que a súa bandeira é única e exclusivamente a bandeira española. Creo que o señor Feijóo non cree no país que ten a honra de presidir. E todas as súas políticas conducen a Galiza en unha situación de total e absoluta subordinación e anulación como país. E insisto, eso logo ten consecuencias á hora de comer. En Galiza está vivindo unha destrucción total e absoluta dos seus tecidos económicos básicos, está quedándose unha base económica propia, o noso país está desertizando, a mocedade está fuxindo porque non atopa traballo en Galiza, e creo que ese refrán irlandés, un refrán irlandés, as bandeiras non dan de comer, pero se non tes unha bandeira, cómente, explica perfectamente o mundo no que vivimos. Precisamente, nun mundo cada vez máis interrelacionado, nun mundo cada vez máis interdependente, para que nese mundo non sexas barrido, é imprescindible que sexas un actor con poder político propio para influir nese contexto. Senón, a situación real é que quedas total e absolutamente anulado. Sabe vostede que o espírito de Angrois, o que apelou o presidente da Xunta? Bueno, eu creo que o presidente da Xunta cometeu onte a temeridade de utilizar os cidadáns
como coartada e utilizar os veciños de Angrois como coartada para encubrir o fracaso das súas políticas. Eu creo que o comportamento dos veciños de Angrois foi total e absolutamente exemplar e unha demostración de que temos pobo e un pobo ademais que reacciona dunha maneira exemplar en situacións límites, como reaccionaron os veciños de Angrois ante ese accidente, como reaccionaron os traballadores públicos ante ese accidente, como reaccionou todo o pobo galego cando sufrimos a catástrofe do Prestige, pero que non pode apelar a ese espírito cidadán para negar a oposición a exercer a crítica legítima ás políticas do actual goberno e para defender políticas alternativas. Porque se enlazamos esa frase co resto do discurso de Feijóo, pouco menos que Feijóo o que dixo foi estas son as únicas políticas posibles para que lle vaya ben a Galiza, polo tanto, poñes esas políticas e ir en contra de Galiza, comulguen ustedes cas miñas políticas. Eso é total e absolutamente inaceptable. Bueno, estamos rematando xa, pero quero rematar este turno de entrevistas con todos os voceros ca mesma pregunta. Estamos falando, coincidindo co debate do Estado de Galicia, así que que é Galicia? Bueno, pois, para min Galiza é o meu país. Un dos principais elementos que definen a personalidade de todo o individuo é a súa socialización no marco dunha comunidade nacional. Son galego porque nací neste país, son galego porque estou orgulloso do idioma e da cultura deste país, son galego porque creo que este país ten enormes potencialidades se realmente se aposta por aproveitar ao máximo esas capacidades e esas potencialidades para asegurar o benestar de todos os seus cidadáns. Son galego e ao mesmo tempo que son nacionalista, son internacionalista, son solidario cas causas de todos os povos do mundo, son solidario cas causas de todas as persoas que en función da súa condición social están condenados a vivir moitas veces situacións de explotación. Creo que a maneira de defender unha transformación desde unha óptica de esquerdas do modelo social que vivimos nun país dependente como Galiza pasa en primeiro lugar por cuestionar esa situación de dependencia e de subordinación. Francisco Jorquera, moitísimas grazas e moitísima sorte por acompañarnos esta tarde. Imos facer outra pequena pausa, pero antes dese afán que temos de coñecer un pouco mellor esta institución na que estamos, na que está representada a vontade popular, imos coñecer a todo un personaxe nesta Cámara. Chámase José Ferreira Rico, é funcionario, e leva dende o ano 1983 compartindo experiencias e anécdotas cos deputados, cos centos de diputados que xa teñen pasado por aquí polo Parlamento galego.